O Consello da Xunta anunciou o seu investimento de máis de 22 millóns de euros na posta en marcha de 77 obradoiros, cos que se van incrementar oportunidades laborais de 1.432 galegos, ademais da apertura de 15 novas casas niño. A Xunta vén de resolver a convocatoria de axudas dos obradoiros de emprego dirixidas aos concellos, mancomunidades e entidades públicas dependentes que permitirán a realización dun total de 77 obradoiros e incrementará as oportunidades laborais de 1.432 galegos en emprego a través dun investimento de 22,3 millóns de euros. Os beneficiarios recibirán formación con certificado de profesionalidade e tamén un contrato de traballo. En concreto, realizaránse 57 obradoiros duais de emprego aos cales se destinarán 18,9 millóns de euros. Trátase da segunda convocatoria deste programa mixto de emprego e formación que ten por finalidade mellorar a ocupabilidade das persoas desempregadas mediante a realización de obras ou prestación de servizos de interese xeral e social que posibiliten ao alumnado participante a realización dun traballo efectivo que xunto coa formación para o emprego recibida procure a súa cualificación profesional e favoreza a súa inserción laboral. Ademais, o Consello da Xunta deu a coñecer o informe sobre a orde de axudas deste ano para a creación de 15 novas casas niño. Esta nova convocatoria, publicada o pasado mes de xullo e dotada dun crédito de 1,1 millón de euros, recibiu 29 solicitudes, o que duplica a oferta disponible. Esta cifra pon de manifesto a boa acollida deste programa dirixido a facilitar a conciliación das familias en concellos de menos de 5.000 habitantes. Vimos de avaliar a acollida da convocatoria para crear 15 casas niño. A última convocatoria para 15 casas niño tiveron 29 concellos que solicitan. Tal como avanzamos onte no debate do Estado de Autonomía, nos comprometemos a que nesta legislatura todos os concellos galegos teñan un recurso de conciliación, é dicir, unha escola infantil ou, neste caso, nos ámbitos rurales, unha casa niño. A tal efecto, hoxe tomamos a decisión de volver a convocar unha nova proposta, unha nova orden con 23 casas niño que son xustamente as que nos quedan para completar o 100% dos concellos con este recurso de conciliación. Recórdolles que as casas niño en Galicia son 100% gratuitas para todas as familias con independencia de que sexa segundo, primeiro ou máis fillos que leven as familias a esa casa niño. O Consello da Xunta aprobou esta mañá o decreto de artesanía alimentaria que elaborou a Consellería do Medio Rural a través da Axencia Galega de Calidade Alimentaria para poñer en valor os produtos agrogandeiros artesanais e protexer os seus produtores. Trátase da primeira norma específica que concretará o que é unha produción artesanal e deste xeito evítase que se poida utilizar este termo ou similares como feito na casa ou caseiro de xeito falaz ou incerto. Así, este novo decreto regula as condicións técnicas específicas necesarias para a produción artesanal dos produtos alimentarios. Entre estas condicións está que todos os procesos de elaboración deben ser realizados conforme a práctica do bo facer artesán, consonte a norma técnica que se aprobe para cada tipo de produto. Aprobamos un novo decreto de artesanía alimentaria que busca un doble obxectivo, recoñecer e fomentar os valores económicos, sociais e culturais da artesanía alimentaria e preservar e estimular o noso tecido artesanal no eido alimentario. Somos perfectamente conscientes que o uso falaz de expresións como artesanal, feito na casa ou caseiro pode levar a confusión e penalizar os produtores e, por suposto, os consumidores, e con esta regulación, pois, transparentamos e damos garantía aos consumidores e tamén aos produtores para que os produtos artesanais sexan realmente artesanais debaixo de determinadas expresións non se esconda ningún tipo de reclamo para os consumidores que non responda a unha realidade desde o punto de vista da súa elaboración e presentación. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, tamén destacou que a Xunta chegará 3,6 millóns de euros adicionais ás entidades de discapacidade galegas para que poidan facer fronte aos seus gastos de funcionamento,
despois de que o Goberno central aprobara a subida do salario mínimo interprofesional sen facer ningún xesto para axudar as entidades a afrontar o incremento do gasto que deixou a moitas delas, dixo, ao borde da creba. Nesta mesma liña, o titular do Goberno galego salientou que a medida do Goberno central implicou un gran incremento nos fondos que deben pagar estas entidades cada mes en concepto de nóminas. O presidente da Xunta incidiu en que se o Goberno autonómico non aprobar este rescate, as entidades veríanse obrigadas a despedir a 400 traballadores e estarían en risco de desaparecer 600 prazas públicas de atención á discapacidade.